Le vamos un ano entero metidos. E o que nos queda, amigos do Equipo Ja? Esta música pontevedresa non perdeu ocasión de gozar este ano do Entroido. Como todos os anos, ofrecenlle os seus incondicionais as mellores parodias. Bueno, unha das mellores, que non se enfaden no resto de murgas de Pontevedra. O Entroido xa chegou, celebraremoslo na cociña. O Entroido xa chegou, enxógate con mascarilla. A pandemia, como non, couse nas cancións deste ano, aínda que o que tamén asoma por aquí é Gonzalo Durán. O alcalde guión doutor aparece neste vídeo compartindo pantalla ata con Miguel Bosé. Na comparsa, os do Cano da Illa están este ano moi atentos aos consellos que nos dá o Vilanovés, pero tampouco lle quitan a vista de enriba o seu particular Fernando Simón. Que van a tener carnaval. Si bien es cierto que tendrán que pasar por un cribado, esto es lo duro, de nuevas PCR anales. Eu quero sair. Queremos sair. Ni máis alto ni máis claro poden dicilo os da Costa, que parece que xa empezan a estar un pouco aburridos de estar na casa. Bueno, moi aburridos non han de estar cando argallaron todo isto. Xa quero sair. Cando? Cando podremos ir? No Grove, os de sempre anuncian a expansión intergaláctica do seu untamiento, cita textual. Iso sí, o que manda parécese bastante a cacabelos. La República, de forma inmediata, se convierte en el primer Imperio Galáctico. Jarda, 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 que a que jarda sempre ten. As ganas deste ano quedarán para o que ven. Polo Barbanza, Rianxeira, Sabela, Galván deixa as ganas do Entroido pro ano que ven, pero así todo non perde ocasión de colle as perrucas e os seus instrumentos. E iso, que o que queira que se disfrace, o que non, que agarde o ano que ven. O que queira que veña, que así se chama este grupo Vila Garcián, botouse o monte para non perder as boas tradicións. Este ano tocou así, pero seguro que o ano que ven o conta ser ben distinto.